Os vivendas son un dos delitos que máis alarman e que se incrementan no verán, cando os domicilios están baleiros. Os expertos din que a mellor medida antirroubo é cambiar a pechadura por outra máis actual. De feito, 80% dos asaltos cométense en vivendas onde pros ladróns é máis doado entrar. O coñecido como bumping é un dos múltiples métodos que empregan os delincuentes para forzar as pechaduras. Nos últimos anos as técnicas evolucionan e son cada vez máis sofisticadas e innovadoras. El impressioning es utilizar unas palas que lo que busca es replicar la cerradura dentro del bombillo. Para evitar os roubos, recomendan actualizar o pecho polo menos cada 10 anos para que non quede obsoleto. O delincuente non elixe unha vivienda polo contenido, polo que vai a roubar. El elixe a vivienda polo bombillo que ten a porta. Vale? El simplemente entra a roubar nesa vivienda porque lle resulta fácil. En cursos como este, organizado pola Jupol e o CESIF, as forzas de seguridade actualízanse para poder identificar as novas ferramentas que empregan os delincuentes. Moitas veces na calle podemos encontrarnos con persoas que levan útiles nos que non sabemos para o que se utilizan e pódenos incluso chegar a camuflar. Aquí tamén aprenden técnicas de apertura de portas para os casos máis urxentes. Nos interesa saber abrir o vehículo, pero con varillaxe, algo rápido, para socorrer a un neno que queda encerrado, etc. O curso dirixido a forzas de seguridade e servizos de emerxencia impartirase en diferentes cidades galegas.